Si che mi abbandonaste. Amigo, Ciuco Mateo, está exactamente igual. Mejor que usted la Chuco y la mujer. Y la mujer, la lavandería. Y su mujer iba a lavar al río, allí a Santa Isabel. ¿qué tal Maruja? Sí, bastante, non está para correr moito, pero Vale. está ben. A mí me trataba muy bien, como empezaba allí de jugador jovencito y tal, siempre había un chándal para mí, una ropa para abrigarme, me cuidaba mucho. E como estaba a muller vindo de ben aquí, viña que era a miña casa, a segunda casa. E as botas como se foran do meu neto igual. Ser utillado dun equipo de primeira, iso é ser como a presidente da Xunta. Esa é unha maravilla. Os ascensos foi un máximo, A que te subiches á fonte do cabalo, aí foron da barbaixado. Foi unha torlandísima, e por non ir por baixo. Que eu non estaba máis rezando, eu quero ver o Madrid e Barcelona no noso vestuario, a ver como son. E tuve unha suerte de velos, e tocalos, e estar con eles igual como se foran no sur da casa. Son o mismo que vos, son malos igual que vos. Pois para mí como se significa case a miña vida, que era como se fora a familia. Eu creio que a familia igual. Encantado estaba, ainda estaría hoxe encantado de ver a primeira. Ainda viña para aquí a fazer o traballo.